e sobre todo un sentido de amor propiamente dito. No noso colexio temos a sorte de ter cada ano unha cantiga que nos acompaña, unha cantiga chea de mensaxes. Xuntos pintamos o cor do mundo. Conexión Jesús. Encende a túa luz e brilla. Escoita miña voz. Venga, chégate. Estas son as cantigas que nos acompañaron durante os últimos cursos escolares, desde 2010 ata 2016. Por iso, hoxe, con a nosa actuación, recorda como nós queremos que resaltes estes mensaxes que dende o noso colexio e querido maestro nos amosan día a día, que permanecerán nas nosas mentes e corazóns. Esperemos que disfrutedes moito. Ata pronto! Si por este